Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos? Moi ben. Estivemos vendo un vídeo dun rapaz que só entrena, só fai exercicio con un lado do corpo. E para min resultoume deume así un pouco de repelús, porque de verdad a min gustame a armonía. Podía ter ben unha cosa ben repartida, armoniosa, pero ver a todo musculado e forte e de outro enclenque, non me pegou nada de nada, non me gustou. Opino que cada un faga o que lle dé a gana, pero bueno, hai cousas que van en contra da túa salud e da túa estética. Esa vai en contra das dúas. Veña, imos comezar, imos aí ca mobilidade articular levando a cabeciña cara a un lado, cara a outro, movimento do pescozo. Sempre dende arriba ata abaixo. Ahora arriba e abaixo, movimento da cabeza. Moi ben, imos agora cos brazos hacia diante, dibuixando círculos. Cada vez máis amplios. Noemi, escutei algo de que querías comprar un coche. É verdade? Eso hoxe non falou nada deso hoxe. Cambiamos. No, No, estabas falando do teu primer coche, entón. estábamos falando exacto do primeiro coche que tivemos. E eu lle contaba que tiña un Panda especial. Ah, tu ves un Panda? Tive un Seat Panda especial. Más na cintura. Cal foi o vosso primer coche? O meu un Seat Ibiza GTI. GTI. Ai, que me vamos. O teu estrella? É que queres que che Na diga se miña era así? casa sempre houve Citroenes e desde que cando me tocou mercalo a min tamén fun ali ao concesionario e dixen, a ver que me vendes, a ver cal che gusta aquí. Cambiamos. Bueno, pois ale, xa está. Tardei isto en mercalo. Tú tes un C4, non? Ah, bueno, ahora o pobre está difunto Sasito, entonces agora teño un C3. Xuntamos pernas. Un C3. C3. O meu foi un Ford Focus negro. E o teu Anxo? O meu un Megane destos feos que ten o cu feo, que tiña unha tarxeta que era a chave, incomodísimo. Cambio. Ves que o coche que te venderon como... Que era un coche de Que autoescuela. despois entereime que era un coche de autoescuela. Con que o pillo tipo vais enterar. Mándalle un recado desde aquí. Pues estoy seguro que te está vendo e dice, ah, mira, ese é un pringao que yo sigo. Bueno, eu tiven ese de primeiro coche, pero en Hacia dentro. realidade non puiden chegar a andar con el porque perdía aceite por todos lados. Entón o meu primeiro coche era un León Cambiamos. marronero. Un león. Un León marronero, que me pega moitísimo. Un León Romero, que Hacia di? dentro. Un León marronero. Ahora sería un Terian marronero, pode ser. Eso. Que está de moda. Veña, unha vez que rematamos a mobilidade articular, agora imos co quecemento. Para a clase de hoxe, que é de cardio de forza, imos empregar para o cardio o step e para a forza a kettlebell. Así que collemos todo e comezamos. No meu caso foi un Seat Ibiza GTI porque era o nova máis naquele entonces, un System Porsche daqueles do ano 88, 89, non recordo. Pois si, a min o meu pai regaloume un Seat Panda especial destartalado. Bueno, moi pouquiño poiden andar con ele, xusto cando iba a vender, pois miña nai cambiou de coche, entón xa me quedei co que eu considero o meu primeiro coche, que era o meu Leonciño, que andaba moito, que tiña uns altavoces que bufaban moito, e vamos, feliz da vida. Veña, unha vez que xa collemos todo, imos comezar co quecemento, 3 exercicios, 30 segundos cada un, o primeiro é o péndulo, así que imos aló, veña. Imos activando o corpiño, pouco a pouco. Bueno, o primeiro vehículo que tuve foi unha bicicleta, Oi? Unha bicicleta. Ah, E despois tuve unha scooter.
porque cambiei de casa e xa non me quedaban as cousas tan a man. Un aeros. Pégalle, Sí. que a gorra de lado. Vale, agora imos cos agachamentos, hai 30 segundiños de agachamentos. A época cani daquelas. Ti vestes época da cani? Sí. Época Eu que... cani no, pero así raperito, gorra Cani plana. así. Raperito, gorra plana. E tal, sí. Apartando pitas. Eu tamén, cos pantalóns por aquí abaixo. Para ti caíanche, non era porque os levaras tú para baixo. Vale. Agora separamos pernas un poquinho máis de ancho das cadeiras e imos xirando o tronco ao ladiño e outro, Miquel. E tú, Noemi, tú veches a túa época choni. Sí, sí, tiven. Non cabe duda. Non cabe. Pégame moito, verdad? Sí, sí. Todos temos un pasado. Eu era dos aros, a dos dorados. Tatuaxes de lazos. Perdona. Eso fixeno de maior e xa non era choni. Vale, vale. Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale. Claro que ianlle, porque o de ter moito cu non é o seu fuerte, entón non creo que o fixera a aposta, caeríanlle seguro os pantalóns. E falamos, sí, do noso pasado. Todos temos... Todos temos o noso pasado. Pois sí. Para sorpresa de ninguén, eu era un chisquiño de choni. Pouquinho, nada máis. Moi ben. Veña, como sempre que facemos cardio de forza, 2 roldas, cada exercicio 30 segundos e 10 de descanso aproximadamente, vale? Veña, temos o step, temos a kettlebell, así que o primeiro exercicio vai ser o snatch. Imos facelo co brazo dereito, a primeira rolda e a segunda ca esquerda, sí? Tu pesa moito. Puxéchesme a de 35 kilos, para non Sí, pasar. xa. Vai ser que sí, sí. Veña, comezamos xa. Arriba. Flexionamos as pernas un pouquiño, levamos o haltere cara ao chan e pasamos por riba da cabeza. Flexionando e estendendo o brazo. O lombo recto. E aí. Exercicio de forza. 3, 2, 1. Vale, deixámoslo a un ladiño. Porque agora o que imos facer é subir o step, vale? Imos subir co pé dereito. Entón, preparámonos e imos aló. Sempre ca dereita, subimos ca dereita, a seguinte ca esquerda. Veña, activando o corpiño. Oh, pisamos moi forte. Bueno, son os barcos que ten aí o Anxo que... Vale. Veña, agora o kettlebell swing. Ai, Separamos as pernas máis da anchura das cadeiras. Agarramos aí o haltere cas dúas mans. Levamos cara atrás e... aproveitamos o balanceo para elevar o haltere ata a altura dos ombreiros. Apreto glúteos e subo. Embigo cara adentro. Un poquinho máis. Vale. Moi ben. Pois estivemos vendo un vídeo dun home que só adestra unha parte do seu corpo. Grimoso. Eu supoño que será para amosar que o que fai o adestramento, non? Pero logo eu penso que vai ter que botar outro ano adestrando a outra parte, porque para que quede igual, porque había moita descompensación. A mí doi moi grima. Seguimos co cardio. Ahora sí imos aumentar un pouquiño as pulsacións porque vai ser un exercicio un pouquiño máis intenso, vale? O que imos facer é toco, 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 vale?
Veña, preparámonos e imos aló, va. Tocamos ca punta do pé e baixamos. Tres, dous, vale. Estamos escapando o step do sitio, Veña, seguinte exercicio. Imos remar. Colocamos unha perna semiflexionada encima do step. Apoiamos aí a man ou antebrazo, mantendo o lombo recto. Brazo estirado, collemos aire. Exhalo, levando o cóbado. Cara atrás, preto das costelas. Mirada á fronte. Iso, Vale, moi ben. Ben, agora imos facer o step lateral, vale? Imos colocar o pé dereito encima do step e imos cambiar a un lado e a outro. Sí? 30 segundiños de cardio. Preparámonos. Veña, listos, imos alá. Ánimo e cada un ao seu ritmo. Madre. 3, 2, 1. Vale, que pasou? Íamos en 5 xa paraste, Noemi. Parece que non, pero sí, Sí. Este lateral tiraba das perniñas, parecía que non, pero sí que tiraba, sí. Na primeira rolda máis que na segunda. Collemos a kettlebell. Imos traballar a zona do abdomen. Imos pasar por detrás. O que vamos facer é, cas pernas semiflexionadas, este movimento, vale? Puxamos un círculo ao redor da cabeza. Veña, imos aló. Apretamos o abdomen. Ai, mamá. Parece que non, pero tira, Tanto de ombreiros como de abdomen. 2, 1. Vale, moi ben. Pois sí, hoxe cando me fixei tiña unha kettlebell de 35 kilos, pero bueno, pa diante e entrenando como se pode. Agora imos subir e elevar xonlle. Imos intercambiando un e outro, sí? Vale. Comezamos pisando co esquerdo e subindo xonlle dereito. Preparamos. Listos? Imos aló. Ahí. Esa coordinación, sí señor. Aquí parecemos un equipo de verdad. Vale. É que eu estaba vendo a Freddie Mercury nun concerto cando estábamos ca... Na subida ao step levábamos o ritmo de We Will Rock You de Queen. Entón empezou a tararear Estrela e eu collín a onda e dixen, pois tá razón. Tal cual. Solo faltaba el cantando. Veña, quédanos un. Para rematar a primeira rolda. Collemos o kettlebell con man dereita. E o que imos facer é, acercamos aí cara ao nocello
E empuxamos co lado contrario. Aí. Traballando a zona dos oblicuos. Envío cara adentro. Vale. Moi ben, finalizamos a primeira rolda. Como imos? Ben, Ben, non? sí. Parece que vos custou un poquinho este lateral, non? Sí. Ti non rompas o step con esos zapatos que estabas pisando moi forte. Veña. Unha vez que xa descansamos os segundiños, imos ca segunda rolda. Imos coller o de novo ao kettlebell e imos facer o snatch co brazo esquerdo. De acordo? Veña. Xa non queda nada, eh? Preparados, listos, imos aló. Vai. Mantendo o lombo recto, todo percorrido. Dous, vale, moi ben. Ben, a verdade é que moi ben porque co step faise moito máis divertida. A min gustame bastante menos e gustame moito. Deixamos ao ladiño. Toca subir o step co pé esquerdo primeiro, vale? Bueno, primeiro, continuamente subimos, baixamos e sempre co esquerdo. Preparados, listos, imos aló. Moi bo ritmo, seguimos así, ánimo, va. 2, 1, vale. Moi ben, de novo, collemos a kettlebell. Ven o swing que lle gusta a Estrella. Swing, swing, swing. Veña, separamos as pernas, máis da anchura das cadeiras. Levamos a kettlebell cara atrás e o balanceo cara adiante. As badaladas da berenguela. Toin, toin. Este ano imos nós, talas. Ai, nunca se sabe, eh? Casi seguro. Ai, que me vai dicir a min o ano pasado a estas alturas? Quen che dixo a ti ano pasado que ibas a estar con esta tropa? Por iso. Tan xeitosa. Vale. Hai que deixar que a vida nos sorprenda. A clase le ven a ben, a pesar de levar o haltere de 35 kilos, como dixen antes. Bueno, o esfuerzo, xa levamos moito tempo aquí adestrando e tal, un xa se vai poñendo máis forte. Veña, agora. Toco, vale? 30 segundiños. Preparados. Listos. Veña, comezamos. Tres, dous, vale, moi ben. Veña, tócanos agora remar co brazo esquerdo. Colocamos perna flexionada dereita diante, apoyamos aí man o antebrazo e aí comezamos a remar. Levando o cóbado preto da costela. Mantendo o lombo recto. Un poquinho máis.
Vale, perfecto, veña. Ahora toca o que non lle gusta a Noemi, No step lateral. Hai que aguantar os 30 segundos, non deixalo en 25, Non é que non me guste, é que se me fai longo. Bueno, pues... Veña, 30 segundiños, Preparados, listos, ímosalo, va. Intentamos pisar fora da esteira. Sí, home, sí. A mí non me dan as pernas para tanto. Tres, dos, un... Vale. Desta vez aguantaste mellor, Na segunda rolda xa me fixei que ás veces imos ao noso ritmo e ao mellor temos que ir ao ritmo do profesor se cadra porque vai un chisco máis despacio e custa algo menos. Co kettlebell ao redor da cabeza. Antes facíamolo deste xeito, agora no outro sentido, vale? Veña. Atrás, pernas semiflexionadas e... Ai. Mantemos duro ese abdomen. Un poquinho máis. Vale. Veña, agora tócanos subir o step e elevar o xeonllo. Pisamos co esquerdo, arriba dereito. Quedan os dous exercicios, Imos. Ánimo, veña, va. Vale. Último exercicio. Veña, collemos kettlebell. Que a man esquerda. Estás cantando, Estrella? Ai, é que estaba así, lembrábame unha canción de Queen. Veña, imos ao lado esquerdo e facemos forza contra o lado contrario. Vale, moi ben. Moi ben, rapaces, sí, señor. Que tal a clase? Ben. Ben. Ti que tal? Eu tamén, moi ben, moi ben. Veña, agora separamos pernas, arriba eses braciños, imos cara a un lado. Cambiamos. O centro, collo aire, soltamos. Xunto máis, a un ladiño. Buscar a outro. Cara ao centro, despacio cara arriba. Brazo cara a nós. Cambiamos. Moi ben, fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben. 1, 2, 3, 4. Así me gusta. Margarita, ten un gato.